Proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don José Manuel Golpe, sobre as actuacións que a Xunta de Galicia debe levar a cabo respecto das concesións hidráulicas caducadas. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista para formular a proposición non de lei. Ten a palabra o señor Golpe. Grazas, presidente. Boa tarde, señorías. Galiza non se pode entender sen os seus ríos. Dende o regato máis pequeno ata o río Miño, cada curso fluvial axudou a escribir a nosa historia, a nosa economía e mesmo a nosa cultura. Ao longo de séculos, a forza da auga moveu muiños, moveu maquías, batáns de liño, e grazas a esta rede de aproveitamentos ao pé de cada aldea constituíuse boa parte do desenvolvemento social e económico deste país. E con isto chegamos ao século XX e a chegada das grandes hidroeléctricas deuse un salto tecnolóxico, pero tamén se entrou en xogo un modelo de explotación profundamente inxusto. Grandes encoros, grandes centrais, grandes empresas e, pola contra, aldeas asolagadas, terras fértiles perdidas e vales enteiros modificados para sempre. Galiza asumeu os custos sociais e ambientais, mas non recibiu beneficios en forma de servicios públicos, en forma de mellores tarifas ou en forma de emprego de calidade. Porque a historia da hidroeléctrica en Galiza non é a historia dun país que decidiu converterse en potencia enerxética, é a historia dun país ao que lle asignaron á forza ese papel. É a historia de quen puxo a terra, quen puxo a auga, quen puxo os custos sociais e ambientais sen recibir beneficio algún. Hoxe en día Galicia xera o 26% de toda a electricidade hidráulica do Estado español. Temos 166 centrais cunha potencia instalada de 3.757 megawatts, que representan aproximadamente o 20% da potencia total en funcionamento do Estado español. Somos, en termos absolutos, un dos principais territorios productores de enerxía renovable en todo o conxunto do Estado e un dos grandes almacéns enerxéticos. E con todo, os 10 concellos con máis potencia hidráulica instalada rexistran rendas por debaixo da media non só do Estado, senón tamén do país. E se falamos xa de poboación, temos dous exemplos moi claros e, ao meu entender, moi escandalosos. Nogueira de Ramuín, con 497 megavatios de potencia instalada, perdeu 6.120 habitantes en a construción da primeira central en 1957. Vilariño de Conso, con 482 megavatios, perdeu 1.152 persoas desde 1975. Isto non é casualidade. Este é o resultado dunha política enerxética que usou a auga dos ríos galegos de xeito indiscriminado sen ter en conta o territorio. A maioría dos grandes encoros da nosa terra foron construídos durante a ditadura franquista con un objetivo explícito de suministrar enerxía ao eixo do centralismo do Estado, e todo iso decidiuse en despachos en Madrid por un réxime que tratou a Galiza como unha colonia enerxética, por empresas que chegaban aquí con contratos blindados e con prazos que se contaban en décadas. E iso é do que queremos falar hoxe aquí, deses prazos que ou ben se remataron ou ben están a piques de rematar, e Galiza ten unha oportunidade histórica na recuperación para o dominio público desas centrais hidroeléctricas. As cifras son contundentes, e vou me remitir ao pasado porque son os datos máis consolidados que temos. En 2023, os beneficios netos das empresas eléctricas derivados da explotación dos ríos galegos foron de 545 millóns de euros. Uns ingresos brutos que acadan os 730 millóns de euros con uns custos de produción de 184 millóns de euros, o que supón unha marxe de beneficio do 389%. En 2022 esa marxe chegou ao 913%, pero que no ano anterior chegou ao 535%. Levamos unhas ganancias acumuladas nos encoros galegos na última década que superan os 3.600 millóns de euros. Estamos falando dun oligopolio, porque 3 empresas, Iberdrola, Natur e Endesa, controlan o 82% da potencia hidroeléctrica galega. Están explotando un recurso que cobran ao precio máximo que lles garante o mercado, grazas a un sistema de tarifas marginalistas que puxo en marcha o señor Aznar aló por 1977 e que favorece precisamente as empresas con menor custo de explotación, como é o caso da hidráulica. Ten unhas palabras moi coñecidas no argot do sector, que son os windfall profits, os beneficios chovidos do ceo. E para completar o panorama temos que fixarnos como non no emprego. As compañías hidroeléctricas con centros de produción na Galicia xeran un total de 61 empregos. 61 empregos. Esa é a contribución ao mercado do traballo galego dun sector que factura 730 millóns de euros ao ano. E para que teñamos unha referencia sobre o compromiso das empresas do oligopolio enerxético co emprego de calidade,
Voulles recordar, ou voulles sinalar que hai unha folga prevista polos empregados de Iberdrola en Galiza o próximo 29 de maio na que reclaman algo tan revolucionario como que o seu salario se vexa actualizado segundo as subidas do IPC. Iberdrola, unha empresa que explota 1.548 megavatios de potencia hidroeléctrica no país. Unha empresa que acaba de declarar fai unha semana uns beneficios de 1.711 millóns de euros no primeiro trimestre do ano. Unha empresa que desmantela os centros de control de empresas galegas levando o persoal para Salamanca. Todo un exemplo do compromiso co emprego de calidade e co territorio que explota. Todo isto non é un problema de pasado de distribución de rendas, é tamén un problema de presente e de calidade. Prazos de concesionais fixados pola lei, son 75 anos como máximo, foron vencendo. E a Xunta de Galiza non actúa, non quere actuar. Un informe de Aguas de Galiza do decembro de 2021, outra vez teño que repetir o pasado porque non temos datos actualizados, recoñecía que dende 1986 había máis de 50 concesións hidroeléctricas extinguidas. Pero tamén documenta algo moi revelador, que en decembro de 2021 había centrais con prazos vencidos del 2010, cuxos expedientes de extinción seguían pendentes de emisión de informes. Sinalaba 4 exemplos moi claros no río Bexo, no Lambre, no Mandeo, no Verdú, de centrales que levaban entre 4 e 11 anos con concesións caducadas en que a Xunta actuase para recuperalas ou para extinguilas. Isto ten un nome moi claro, é explotación ilexítima dun ben público, explotación ilexítima con coñecemento da administración con competencias. E xa chegados ao ano 2026, vemos que Aguas de Galiza inicia o procedimento de extinción das concesións de Naturgy nos altos do río Tambre, Tambre 1, 2 e 3. E a Consellería de Medio Ambiente anuncia, fai ben pouquiño, fai unha semana, que a infraestructura precisa para a produción hidroeléctrica do río Tambre será propiedade da Xunta. Non nos podemos fiar das palabras da Consellería de Medio Ambiente porque a renglón seguido, no mesmo párrafo, dice que vaise permitir o aproveitamento hidroeléctrico ata que a nova concesión entre en vigor. É dicir, cambiar todo para que todo siga igual. E, según incluso amenazan, as concesións poden chegar a prorrogarse máis alá do 2021. Isto non é un cambio de modelo. É o mesmo modelo con un envoltorio novo, seguir facendo máis do mesmo. Por todo iso, a proposta do BNG que hoxe traemos a este Parlamento parte dunha premisa diferente, de que Galicia ten dereito a decidir que facer cos seus ríos. E decidir significa, en primeiro lugar, saber, coñecer. Por iso pedimos un inventario público exhaustivo de todas as concesións hidroeléctricas. Data de vencemento, titular, arrendatario, potencia, ingresos estimados, porque sen información non hai control democrático posible sobre un recurso estratégico. En segundo lugar, actuar con dilixencia. Non esperar anos ata que os expedientes de extinción avancen caso a caso, como di no informe de Aguas de Galicia, mentras as empresas siguen facturando. En terceiro lugar, non volver ao punto de partida. É dicir, cando unha concesión caduca, non pode ser unha ocasión para renovala, ten que ser unha ocasión para recuperala para o público. Que Galiza poida decidir significa, sobre todo, construir un instrumento público. Construir un instrumento público como a creación dunha empresa pública galega de enerxía que xestione estes activos recuperados, que poñan eses beneficios dos ríos galegos para financiar os servicios públicos galegos e non que vayan a dividendos de empresas do oligopolio enerxético. E, finalmente, ligar todo isto a restauración ambiental. Cada concesión caducada é unha oportunidade para devolver ao río parte do que lle foi retirado. Caudales ecolóxicos reais, escalas de peixes, tramos renaturalizados, incluso demolicións onde a relación custo-beneficio indique. Este debe ser o criterio central de calquera decisión sobre o futuro dos ríos. E agora que estábamos falando dos saltos do Tambre, non podemos esquecer do impacto que esta infraestructura hidráulica ten no banco marisqueiro da ría de Murosnoia. Xa se falou largo tendido esta mañán neste mesmo Parlamento. Señorías, durante case un século Galiza foi tratada como un territorio de sacrificio, simbolizado magistralmente por aquela viñeta de Castelao, ca vaca que pacía aquí e tiña os tetos en Madrid. Pero hoxe temos unha oportunidade real de romper co modelo que nos trouxo ata aquí. A pregunta que facemos hoxe, que lanzamos a esta Cámara, é sinxela. Imos aproveitar esta oportunidade ou imos seguir facendo o mesmo de sempre? O BNG ten a resposta clara, esperemos que o resto da Cámara o teña tamén. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias.
Grazas, presidente. Boas tardes de novo a todos e a todas. Hai un fío conductor que explica perfectamente este debate que existe no noso país, é o oligopolio das centrais hidroeléctricas e a falta de transparencia do Goberno galego, a súa opacidade na tramitación destas hidroeléctricas por Augas de Galicia. Porque hoxe non estamos a falar só de centrais hidroeléctricas, senón tamén de como goberna o Partido Popular. Nós creemos que é un modus operandi, un goberno que oculta información, un goberno que oculta datos, un goberno que xoga a confrontación constante co Goberno de España, mentres Galicia perde. Iso é exactamente o que está pasando coas concesións hidroeléctricas que van caducar. As últimas que coñecemos pola prensa, os 3 saltos xestionados por Naturgy no Tambre, tamén, como se dixo aquí, tamén o dano que se fixo por esas hidroeléctricas a ría de Muros Noia. A propia iniciativa recoñece algo tamén moi grave que nos compartimos. Non sabemos a día de hoxe cantas concesións hidroeléctricas están caducadas ou vencidas en Galicia. Augas de Galicia non facilita esa información. E tampouco sabemos porque o Goberno galego non quere que se saiba. Iso, señorías, nun recurso público como é a auga é algo inaceptable, cun sacrificio que tamén xa se sufriu no noso país. Sufriron os territorios, povos enteiros desapareceron e foron afundidos por completo. Ese sacrificio está aí e ten unha raíz fonda no noso territorio. En 2024, os últimos datos de Rede Eléctrica Hidráulica aportou o 39% da xeración eléctrica e Ourense é a provincia que lidera esta produción, líder nacional en produción hidroeléctrica por riba de Salamanca. E como se dixo tamén, a máis afectada por ese despoboamento, os concellos rurais onde están instaladas estas centrais hidroeléctricas non teñen un beneficio de retorno directo no territorio. Agora ben, compartimos absolutamente o fondo desta iniciativa, pero é razoable pedir un inventario público que se elabore por Augas de Galicia, é razoable falar de recuperar o control público, é razoable tamén defender que Galicia e os seus territorios teñan un retorno social no territorio, pero tamén hai que dicir a verdade, non? A proposta, tal e como está formulada, ten problemas, na miña opinión, de rigor de conceptos, non? Isto non é unha cuestión menor para esta voceira, porque non é todo o mesmo. Non é o mesmo a concesión vencida que unha concesión caducada. Non é o mesmo rescatar que extinguir, é o mesmo recuperar que reverter a reversión do dominio público. E non, señorías, non se pode tampouco comprar concesións vencidas como se fosen un ben privado, ben patrimonial, porque cando unha concesión rematas, o que se procede a súa extinción, reversión ao dominio público, pero non pagar por ela. E tampouco se pode dicir que todo competencia da Xunta de Galicia. As gestionadas, digamos, por Augas de Galicia sí que son competencias do Goberno galego, pero despois hai moitas concesións nas concas intercomunitarias que non depende da Xunta de Galicia, senón, evidentemente, a Confederación Hidrográfica Miño-Sil e, por tanto, dependen do Miteco. Por iso presentamos a nosa emenda con ánimo de poder incluso chegar a unha transacción, un acordo, porque o noso ánimo é apoiar esta iniciativa. Xustificamos, evidentemente, esa transparencia real, un inventario público completo, actualizado das centrais hidroeléctricas gestionadas por Augas de Galicia, que se sitúa a competencia na demarcación hidrográfica Galicia-Costa. Segundo, estamos completamente de acordo con acabar con esa arbitrariedade. Non cada concesión terá que analizarse caso por caso, con expedientes individualizados, porque non son todas iguais. Estamos de acordo tamén coa creación desa empresa pública e non híbridos de colaboración público-privada como Recursos de Galicia, que dixo hoxe a conselleira Lorenzana, que é privada, pero despois teñen un 30% do capital social na Consello de Administración e controlada pola porta de atrás pola Xunta de Galicia. Créase, para que o sepan todos os que nos estáis contando, para fuxir dos controis administrativos. Por tanto, queremos esa empresa pública de enerxía, de transición enerxética, para xerar retorno no territorio, pero dende o corazón do control público, non para repartir concesións a dedo ou pretender prorrogar sen concurso as concesión. Por tanto, tamén engadimos un punto importante que creemos nós nesa proposta de iniciativa do BNG, que isto é clave dende o punto de vista político, que é cumplir coa legalidade europea. Voume explicar, porque aquí é onde está tamén o fondo do asunto. No Goberno galego, todas as comunidades autónomas, incluso se poden ver declaracións gobernadas polo PP, están a introducir no debate bulos.
pseudoverdades, non? Porque a Directiva de Servicios da Unión Europea é moi clara, non se pode prorrogar automáticamente concesións en actividades económicas de dominio público e aplícase ao litoral, dominio público hidráulico, dominio público marítimo terrestre. Evidentemente, neste caso, eu non sei, teño certas sospeitas que non sei se van materializar. Por tanto, nos as socialistas preguntámonos, e pregunto directamente á bancada do Partido Popular e ao voceiro do Partido Popular, pretenden facer con estas hidroeléctricas, non sei, son preguntas que lanzo, preparar prórrogas encubertas ou están intentando manter as mesmas empresas concesionarias en concurrencia? Ou están xogando a alongar as concesións para evitar abrir concursos públicos conforme os principios de igualdade e concurrencia e publicidade? Porque iso, se é así, nos anticipamos que isto é moi, moi grave. Por iso, formulo unha pregunta política clara. Quere o señor Rueda incumprir a legalidade comunitaria no litoral ou no dominio público marítimo terrestre, no dominio público hidráulico? Quere facelo para beneficiar a unha empresa? A que empresas? Porque sabemos como funciona o Partido Popular, temos antecedentes, hai moita historia. Rescataron os bancos na crise económica no 2012, deixando atrás a maioría social deste país. Rescataron as radiais de Madrid, puxeron a alfombra verbella a macrocelulosa de Altri con pactos secretos de por medio, prorrogaron a AP9 ata 2049, máis alá da legalidade que se está cuestionando no TJUE con Aznar como ideólogo, prorrogaron a concesión da pasteira Ence na ría de Pontevedra no 2026 con M. Rajoy nun goberno en funcións. Estos son os precedentes que temos, socializar perdas e privatizar beneficios. Por tanto, señorías, esta iniciativa é unha moi boa oportunidade para que se transparente para o inventario das concesións hidráulicas caducadas, facer e transparentar todos os expedientes, pero, bueno, por eso esperemos que cheguemos a un acordo da transacción da emenda que a fixemos, intentando tratar de dar un poquinho máis de rigor nos conceptos, apoiamos o fondo, corriximos esas confusións terminolóxicas, exiximos, sobre todo, transparencia. Galicia non pode, sendo un país onde non sabemos o que pasa cos seus recursos naturais. Iso non é un erro, como decía ao principio da miña intervención, iso é un modus operandi do Partido Popular. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bueno, falamos dunha cuestión que efectivamente afecta en gran medida a provincia de Ourense. De feito, os dous lugares que mencionou de xeito explícito o portavoz do BNG, Nogueira de Remuín e Vilariño do Conso, pois son embalses da provincia de Ourense. Bueno, o de Nogueira de Remuín fronterizo coa provincia de Lugo, e a provincia de Ourense, como xa dixen en algunha outra ocasión, pois xenera o 60% da enerxía hidroeléctrica da comunidade. Todos coñecemos a historia destes encoros. Durante o franquismo pois, se crearon polos motivos xa especificados, pero, bueno, concederonse a empresas que, bueno, a min, eso de chamarlle empresas a ese tipo de organizacións que non medran no ámbito da competencia como unha empresa propiamente dita, que se limitan a poñer a mau e que lle caen os cuartos encima, que son concesións dadas no seu momento, pois probablemente por afinidades de tipo político do momento, por amistades particulares con altos cargos do réximen de entonces. Xa digo, cóstame chamarlle empresas porque eu sinto unha especie de respeto especial polo que é realmente unha empresa que compite, que digamos que xenera recursos en competencia con que non pode facer incluso mellor e, polo tanto, posicionase no mercado como creadora de riqueza. Entonces, son empresas que collen un recurso público como é, en este caso, auga. Auga é un recurso totalmente público, non solamente
sabémoslo ben, cando hai incendios, un helicóptero pode coller auga mesmo de estanques privados. Lóxicamente sabemos que a auga é unha propiedade pública, pero incluso non solamente para eses usos directos, como son o seu consumo polo ser humano ou por apagar incendios, sino polo feito da enerxía potencial que ten e que é convertida en electricidade nese tipo de instalacións. Lóxicamente, a historia foi como foi, pero agora, a medida que caducan as concesións, lóxicamente deberían ter un proceso concesional, ou ben, que é unha posibilidade, estatalizar, porque é un recurso público de todos, ou ben sometelo a unha privatización, pero nos ámbitos habituales das concesións, nun entorno competencial real, onde diferentes empresas podían puxar, ofrecendo os cánones máis favorables tanto para os concellos que se ven directamente afectados como para a ciudadanía en xeral, e seguir o proceso habitual dunha licitación cando se ofrece un servicio público. Lóxicamente, os danos que causou no seu momento son de moitos tipos, invadiron no seu momento terreos, negaron fincas. Vostedes saben que precisamente moitas das grandes loitas populares que houve na historia de Galicia, desde as Encrobas hasta Castrelo de Miño, foron precisamente por esa razón, non? Persoas como o abogado Amadeo Varela, que perteneceu á xeración nosa e que defendeu no seu momento os afectados por o embalse de Castrelo e outros, sabemos as Encrobas, o famoso sacerdote aquel que defendeu tamén os paisanos do lugar. Quer dicir, mesmo no seu momento, a loita polos dereitos dos afectados foi un motivo de debate e de loita política. Pero agora a historia está ben coñecela, está ben aprender dela, pero dando por suposto que non deberíamos repetir os erros, as concesións, a medida que vayan caducando, débense primeiro coñecer de xeito público cando caducan, non ten que haber ocultación deso, porque a min esta clase de historia lembra-me aquel dito que dixo un gurú norteamericano, a estrategia do champiñón, a oscuras e bien nutridos, é dicir, que non se sepa e que sigan ganando esas empresas unha cantidad de cartos, generando tamén, como moi ben se dixo, unha escasez de postos de traballo, sobre todo tamén incluso porque as novas tecnoloxías, a digitalización e as novas técnicas facilitan que non se precise apenas carga de traballo humano para leválas a cabo, o sea que o beneficio multiplícase por completo. Son empresas que no seu momento mesmo acabaron con cultura etnográfica. Vostedes coñecerán seguramente o Museo Etnográfico de Arxeriz, do que foi precisamente director o presidente da Confederación Hidrográfica Miño-Sil de Ourense, o señor Quiroga, e, ese museo conserva o que se perdeu con ese encoro, desde as redes coas que se pescaban as anguilas, as barcas dun diseño moi específico da zona, unhos hábitos sociales de cruzar o río ou de relacionarse coa auga que había, que se perderon por completo, que, en outros lugares igual. Hai aí unha pérdida de patrimonio que de alguna maneira tamén habría que buscar a maneira de que se resarcira. E despois tamén, como apuntou a mañá, creo que unha intervinte do BNG, son empresas que tamén van moito ao seu. Abren as comportas, cerran as comportas según os seus particulares intereses e dalles igual todo o resto, desde invadir unha ría, como se dixo, hasta, no caso, por exemplo, do Concello de Ourense, cando les dá gana e inundan as piscinas, que estropeando a maquinaria, hai que volver a arreglar, as pozas termais, por exemplo, no caso que pasou fai non demasiado tempo no Concello do Bolo, que abriron unhas comportas ao interés deles, estropearon romperon de feito unha ponte que incomunicou varias poblacións e desentenderonse por completo de axudar a arranxala. Ao final creo que foi a Diputación, e non sei se tamén algo a Xunta, como deixei de ser diputado, non sei como está ahora ese tema, diputado provincial me refiero. Eu estou de acordo con que
estou de acordo con que ten que haber transparencia. Tamén é complicado que haxa unha economía competitiva realmente nesas empresas. Son moi poucas empresas, son empresas grandes, son esas empresas que dicen os americanos too big to fall, ou sea, demasiado grandes para caer, non? Que a veces incluso teñen que sobrevivir, se chegado o caso, pois de apoio público, pero realmente pouco a pouco hai que ir a unha dinámica na que esas empresas podían competir, ofertar as mellores condicións para a cidadanía e que deixen de ser 4 privilexiados, como decía outro, a oscuras e bien nutridos, como os champiñones, e como o cultivo do champiñón, e apoyaremos esta clase de cuestión. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Lorenzo Gómez. Gracias, presidente. Bueno, veremos a ver se poñen de acordo, porque no seu punto de partida, a pesar de que están sentados un ao lado do outro, o punto de partida vendo a emenda socialista están bastante alonxados. Eu, vendo isto, a verdade é que me pregunto que sería de Galicia con outro bipartito. Ben, hoxe debatemos unha iniciativa que máis alá do seu título non pretende resolver absolutamente ningún problema real nin mellorar a xestión das concesións hidroeléctricas en Galicia. O que pretende outra cousa, señor Golpe. Pretenden converter o Parlamento nun escaparate para reproducir unha serie de consignas que non se sosteñen nin técnica nin xurídicamente. E imos a dicilo con claridade. Esta PNL parte... Eu pediría aos señores da bancada do BNG, señor presidente, un pouquiño de respeto, porque é moi incómodo que se estén rindo cada vez que alguén manifesta nunha intervención algunha cousa que non lles gusta. Eu pídolles respeto, por favor. Pídolles respeto. O respeto é mutuo, hai que ganalo. Despois non o pidan vostedes, Despois non o pidan vostedes. Vou a intentar continuar. Como digo, esta PNL parte dun diagnóstico falso. Así é imposible. Podo xa? Ben, esta PNL parte dun diagnóstico falso. Propón solucións que xa existen e formula medidas imposibles ou innecesarias. E iso non é lexislar, iso é facer propaganda. No punto 1, o punto do inventario, piden eso, pois facer un inventario completo das concesións hidroeléctricas. E, señor Golpe, señora Iglesias, este inventario xa existe. É un inventario público, accesible e actualizado e preséntase periódicamente nos Consellos Reitores de Augas de Galicia. E incluso tamén se pode consultar na web de Augas de Galicia, podeno facer vostedes e pode facelo calquera cidadán. Pódense consultar o número de instalacións, a distribución territorial, a potencia instalada, a produción estimada e mesmo as coordenadas xeográficas de cada un dos aproveitamentos. Por poñer un exemplo, hai 72 saltos hidroeléctricos repartidos en 14 sistemas de explotación na demarcación Galicia-Costa, 626 megawatts de potencia e máis de 1.800 xigas de produción anual estimada. E todo isto está xa publicado, señorías. Polo tanto, pedir un inventario que xa existe é descoñecer a realidade ou ben finxila. E o Parlamento non está aquí para reproducir peticións redundantes nin para simular que non existe o que xa existe. Sobre o plan de recuperación que piden no seu punto 2, ese plan de recuperación de centrais con concesións vencidas e, como non, que non falte a creación dunha empresa pública. Aquí hai que ser moi claros. As concesións vencidas xa reverten ao público por lei, e vostedes sábeno.
Non hai que recuperalas, non hai que compralas, non hai que rescatalas. Reverten automáticamente de forma gratuita e libres de cargas. Toda concesión vencida xa se recupera, pero vostede sabe tamén que a tramitación é complexa e longa, pois hai que comprobar o estado das instalacións, facer a revisión xurídica individual, a análise ambiental e de seguridade e tamén a resolución de posibles litixios coas empresas. Son procedementos longos, garantistas e bastante complicados de simplificar. Nun plan xeral automático que é o que veñen a propoñer. Un plan único de recuperación ignoraría a realidade técnica e xurídica de cada aproveitamento. E teñolle que recoñecer a señora Iglesias que na súa primeira parte da intervención deixaba claras estas situacións. Nós apostamos máis polo traballo serio e non polos titulares. E sobre a empresa pública, sen competencias claras, é ineficiente e contraproducente. As revisións son graduais, espalladas no tempo e moi diversas. Non existe un volume inmediato que xustifique unha empresa pública ad hoc, señorías. A Xunta xa actúa caso por caso, con criterios técnicos e empregando os instrumentos que a lei prevé. O que non vai facer é crear organismos artificiais para satisfacer unha narrativa política e un relato. No seu punto 3, o que fala de crear unha liña de crédito no ICG a xuros 0%, eu que lle teño que dicir, señor Golpe, que directamente o ICG non existe. Non existe. Non é un organismo da Xunta, non é unha entidade financeira pública, é unha proposta electoral do seu partido político, pero non é unha realidade institucional, señor Golpe. Como tampouco é o seu goberno na sombra, unha proba máis, novamente, de que viven moi lonxe da realidade que viven os galegos e as galegas. Ademais, aínda que existise, non habería nada que financiar, precisamente porque esas concesións vencidas non se compran. Reverten, son públicas, non podemos poñerlle un precio. Pedir diñeiro público para comprar o que xa é público é un erro conceptual de base. E, sobre todo, é unha mensaxe perigosa que transmite que hai que pagar por recuperar o que xa é de dominio público, cando a lei garante exactamente o contrario. Sobre a restauración ambiental. As obrigas ambientais nas concesións hidroeléctricas xa están plenamente garantidas pola normativa vixente. Directiva Marco da Auga, Lei de Augas, plans hidrolóxicos, que impoñen caudais ecolóxicos, pasos para peixes, control de impactos e revisións periódicas. Non hai ningún baleiro normativo e, ademais, convén lembrar algo esencial. Nun rescate anticipado non se poden impoñer novas cargas. Hai que indemnizar polos investimentos non amortizados e tamén polo lucro cesante. É dicir, rescatar custa cartos, pero non dá marxe, ademais, para exixir nada máis. O BNG mestura fin natural da concesión, que implica a reversión gratuita e posibilidade de actualizar as condicións, con rescate anticipado, que implica indemnización e tamén límites legais. E iso leva a propostas que nos traen hoxe inviables. As melloras ambientais xa se introducen polos mecanismos ordinarios, sen rescates e sen litixios, e por iso vincular rescate ás novas obrigas é inxusto, xurídicamente cuestionable e economicamente arriscado, porque compromete recursos públicos sen garantir melloras reais. En conclusión, señorías, esta iniciativa parte dun diagnóstico errado e construe todo un discurso sobre premisas falsas. As concesións hidroeléctricas, cando vencen, non se compran nin se rescatan. Reverten ao público por lei de forma gratuita e libres de cargas. O único que require tempo é un procedemento rigoroso e garantista caso por caso. O que propón o BNG non é unha solución. Ustedes veñen unha vez máis aquí co seu dogmatismo envolto en titulares. Piden inventarios que xa existen, plans para recuperar o que xa se reverte automáticamente e unha empresa pública sen activos, sen base económica e sen competencias. Iso non é
en absoluto algo de planificación, señor Golpe. E chegan ao absurdo de propoñer financiar a compra de concesións vencidas. Como se pode comprar, señor Golpe, o que xa é público? Iso sería gastar diñeiro de todos e todas para pagar polo que xa é de todos e todas. Iso non é defender a Galicia, iso é confundila. En materia ambiental, máis do mesmo. Presentan como novidade obrigas que xa están na normativa vixente e ocultan que un rescate anticipado non permite impoñer novas cargas. Obriga a indemnizar, pero non a exixir máis condicións. En definitiva, non precisamos estruturas artificiais nin plans teóricos. Precisamos aplicar a lei con rigor, actuar con responsabilidade e garantir o interese público, porque defender Galicia non é fabricar expectativas falsas, é dicir a verdade e é xestionar con seriedade. E esta iniciativa, señor Golpe, non cumpre ningunha desas condicións. Por iso, imos a votar en contra. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Golpe. Grazas, presidente. Quero empezar agradecéndolle o voto ao Grupo Mixto e coincidimos nesa visión que ten sobre as empresas. Eu, se me permite, voulle dar a benvida ao comunismo, señor Ojeda, porque todo o que nos dixo é dun manual de marxismo de primeiro. Ben, vou pronunciar a respecto da emenda do Partido Socialista, que sí que creo que podemos chegar a unha transacción, temos tempo ata mañá, ata a hora da votación. Penso que podemos consensuar un texto, onde que partimos, como decía o portavoz do Partido Popular, partimos de dúas visións distintas de que é o que ten que facer a Xunta neste caso. Evidentemente, detrás da nosa demanda subyace outra demanda consecuente desta, que é as competencias nas augas que ahora mesmo están en más do Estado, non? É dicir, dominio pleno do noso territorio, non ser subsidiarios por aquelas masas que atravesan cara a outras comunidades ou as internacionais. Ben, e ahora viene o duro. Usted non sabe que lle pasaría, señor Lorenzo, a Galiza con outro goberno bipartito. Eu sei o que lle pasaría a Galiza con un goberno de seu, con un goberno que gobernase de verdad, con un goberno, pois, por exemplo, que dera as concesións hidráulicas con criterios claros e non con criterios arbitrarios, con un goberno que controlase os desembalses, porque canto mal están facendo. Acaba de dicirlo aquí o señor Ojeda, que hasta tiraron unha ponte aí por Ourense. Pero en Galicia Costa levamos anos soportando desembalses con marea baixa, cambiando a salinidade da auga con alta mortalidade de marisco. Un goberno responsable, un goberno de seu, o que faría é controlar este tipo de prácticas abusivas. Un goberno que gobernase sacaría as novas concesións hidráulicas, igual que o resto de concesións, con criterios sociais. E as prórrogas, que tamén está na Lei de Augas, porque a lectura que fixo vostede da Lei de Augas, ahora entraremos nela tamén. E, dende logo, o que faría un goberno era poñer ao servicio das galegas e dos galegos a riqueza dos nosos ríos, cousa que vostedes renuncian ca súa mentalidade en pequeno. Vostede acaba de dicir aquí, co seu pragmatismo, que o que eu pido no primer punto da nosa demanda de ese inventario que xa está, que é descargable. Iso é mentira. E quero que quede recollido así no diario de sesións. Iso é mentira. Porque pode usted a página de Augas de Galiza, de allí ao tecle e mire a ver que é o que se pode descargar e o que é o que non. Non está a información que nós pedimos. Nós pedimos cantas concesións hai, cal é o prazo de caducidade e cales son as causas de caducidade. Porque hai máis que unha causa de caducidade. Non só no final da concesión. Hai o incumprimento das causas concesionais. Que no informe de 2021 da Augas Galicia había 5 centrais que estaban nesa tesitura. E, home, cada un le entende como quere. Usted sempre me pon deberes. Eu non sou conselleiro porque vostede non me deixa, porque máis... Eu non teño a piel tan fina como o señor Lorenzo. A usted me crepe por detrás e vou seguir falando igual, que sei o que teño que dicir. Eu sei a que viñen hoxe aquí.
E por moito que me interrumpa, vou non acabar dicindo. Esa información, señor Lorenzo, levámola pedindo por artigo 9, levamos 2 anos e 3 meses de legislatura, 2 anos e 4 meses. Levámola pedindo hasta en 3 ocasións por artigo 9. Nas 3 ocasións, silencio. Unha bola do deserto pasando por diante de nós, pero resposta ninguna. Pois eu digo, cada un entende o que quere. Nós se pedimos financiamento para unha empresa pública, evidentemente unha empresa non se vai facer de nada. Necesita financiamento, necesita un corpo persoal, un staff para poder funcionar, para poder ponerse en marcha. Eso sin cartos non se fai. É certo que as concesións que chegan ao final da súa vida concesional revirten directamente ao público, pero hai actuacións que facer. Hai mellores que facer. Eu acabo de dicirlle unha. Controlar os desembalses. E iso hai que facelo aplicando técnica. E a técnica necesita cartos, non queda máis remedio. Remate, por favor. Remato, señor presidente. En fin, díxeno na primeira intervención, e repito, temos unha oportunidade histórica de poñer a auga dos ríos galegos ao servicio das galegas e os galegos. Mágoa que non haxa un goberno da BNG para falar ao cambio, porque o goberno do Partido Popular xa nos acaba de dicir que é o que vai facer. Os do non, polo non, como sempre. Gracias.